Moito movimento este domingo nas gasolineiras. Os condutores saíron botar combustible porque hoxe sí baixaron os prezos. De media, para un depósito de 60 litros o aforro é duns 17 euros e uns 10 no caso do diésel. Hoxe entraron en vigor as medidas anticrise aprobadas polo goberno. Os transportistas non descartan movilizacións, din que estas medidas non son suficientes. E non se cambian as medidas, seguro que vemos, porque isto é inaguantable. Non podemos traballar a pérdidas. Home, habría que estar falando de 25, 30 céntimos, polo menos en litro, Por certo, tamén baixa o IBE da electricidade e o gas hoxe. Boas tardes. E hoxe tamén temos votacións na aldea de Busto. Os seus veciños deciden a quen pertencen. Sí, se o Concello de Santiago ou o de Trazo. Xoel Rodríguez están fartos de sentirense esquecidos. Esa é precisamente a motivación que os leva a tomar hoxe esta decisión, ese abandono que denuncian por parte do Concello de Santiago de Compostela. A participación nesta asamblea está sendo elevada, tendo en conta ademais que se trata dunha parroquia de pouco máis de 200 veciños que nestes momentos continúan aínda reunidos neste local social que teño as miñas costas. E Cuba sofre outro apagamento total, o segundo nunha semana, e o sétimo no último ano e medio. O bloqueo petroleiro imposto polos Estados Unidos agravou a situación na que xa se atopaba a illa, que está a sufrir cortes de electricidade de ata 20 horas seguidas. As madamitas estoupan un ano máis no San Lázaro de Ourense. A cidade das Burgas festexa unha das súas festas máis tradicionais e singulares. O centro énchese de postos de rosquillas e celébrase a queima das madamitas, unha práctica con orixes medievais. Hoxe entrou en vigor o plan anticrise do goberno para paliar os efectos da guerra en Oriente Próximo. Si, a rebaixa do IBE dos combustibles animou a actividade das gasolineiras, con aforros de máis de 15 euros por depósito. A rebaixa do IBE encheu as gasolineiras de coches que andaban xustos de combustible. Onte tiña que botar gasoil e aproveitei e esperei a hoxe. Hemos venido hoy por eso, porque había visto en la tele que hoy iban a bajarnos y tenemos un viaje largo ahora y pues hemos venido a probar y justo pues estaban un poquito más bajos. Esperaron a repostar para aproveitar un desconto que finalmente notaron menos do que agardaban. Porque supone que eran 30 céntimos, aquí ha bajado 15, creo, más o menos. Entonces, bueno, al final yo creo que la bajada se la come un poco la especulación. Yo es que no lo noto mucho tampoco, la verdad. A ver, si estuviera por debajo del €1,50 aún podrías notarlo un poco. Unos 15 céntimos debió de bajar. Ayer eché casi a unos 70, y hoy está a 1,45. Nesta gasolineira de autoservizo, encher con gasolina un depósito de 60 litros custa 17 euros menos ca onte. O aforro pro diésel é inferior aproximadamente de 10 euros. Aí na Resol xa vin a un 80, e bueno, algo se vai notando. Se va a notar, lógicamente, la bajada de precios y se va a agradecer mucho en el bolsillo, lógicamente. Yo siempre echaba de 20 en 20 euros y hoy he llenado porque supongo que a pesar de este decreto pues seguirá subiendo, con lo cual pues ya lleno el depósito. Agradecen o alivio económico que supón a rebaixa da fiscalidade dos combustibles, aínda que temen que a medida poida quedarse curta. Pois os transportistas recibiron con decepción o paquete de axudas do goberno. Cualifican as medidas como insuficientes e parte do sector ameaza con movilizacións. Os transportistas son un dos sectores máis prexudicados polos efectos da guerra en Irán en canto aos prezos dos carburantes. Cualifican de insuficientes as axudas do goberno co desconto de 20 céntimos por litro do gasóleo profesional e a rebaixa do IBE do combustible do 21 ao 10%. Son completamente insuficientes. O que nos están dando, falan de 20 céntimos, realmente son 15. Porque 5 xa os tiñamos, 4,9 xa os tiñamos, non nos dan outra cousa. Manuel é transportista, ten uns 28 camións, consumen máis de 90.000 litros de carburante ao mes e as contas non lle dan. Un camión gasta 4 ou 5.000 litros ao mes, ou 6, depende do traballo. Con as subidas dun 50 e pico por cento do importe do hidrocarburo, do gasoil,
Que facemos nós? Quen paga todo eso? No sector falan de profunda decepción polo paquete de medidas fronte aos efectos da guerra. Creen que mentres os vehículos particulares aliviaselles un 100% da suba, os transportistas só se lles amortecerá o 50% do sobrecusto. Moitas organizacións ameazan con posibles movilizacións a nivel nacional se o goberno non rectifica estas medidas antes de que finalice este mes de marzo. Non podemos traballar a pérdidas. Vai haber movilizacións. Se non se cambian as medidas, seguro que vai, porque isto é inaguantable. E a suba das materias primas repercute de cheo nos alimentos. Segundo a OCU, a cesta da compra encareceuse máis dun 1,5 dende o inicio do conflito. Os que máis aumentaron o seu prezo nestas últimas semanas son os vexetais. Por exemplo, as mazás ou os tomates están disparados, pero tamén esa ensalada de bolsa tan sinxela de preparar. Nas carnes tamén se nota, a tenreira comeza a ser prohibitiva e o entrecosto custa máis. E nas bebidas non alcohólicas soben os zumes ou o café, un dos produtos que máis se encareceu no último ano. Con todo, o descafeinado soluble baixou un chisco o prezo. Pois continuamos falando da guerra en Oriente Medio porque un dos principais focos está agora mesmo no Estreito de Hormuz. Donald Trump dá un prazo de 48 horas ao goberno iraniano para que o libere e a Casa Branca e Teherán ameázanse con atacar infraestructuras enerxéticas, mentres Israel sofre ataques en varias cidades. Donald Trump fixo diversas tentativas para lidiar co problema do Estreito de Hormuz. Esta madrugada lanzaba unha ameaza directa. Nunha mensaxe en Truth Social afirmaba que se Irán non abre totalmente o estreito en 48 horas, os Estados Unidos atacarán e arrasarán as súas centrais eléctricas. A resposta da República Islámica chegaba pouco despois indicando que Hormuz xa está aberto a todos os barcos a gasos relacionados co inimigo, é dicir, os Estados Unidos, Israel e os países que os apoien. Ante a pregunta de cando se levantarán as medidas especiais no estreito, a resposta é sinxela: cando se eliminen as ameazas contra a nación iraniana, declaraba Ali Mohammadi, un voceiro do réxime dos ayatolás. Ese tramo ameazaba con arrasar centrais eléctricas, Irán ameaza con atacar a infraestructura enerxética estadounidense e centros logísticos da súa tecnoloxía en Oriente Medio. Desde a República Islámica tamén comunicaban este domingo que intensificarán a súa estrategia ofensiva nos próximos días co uso de novas armas avanzadas para alterar os cálculos do inimigo. E mentres, Netanyahu reaparecía esta mañá na cidade de Arad, castigada de noite por un mísil iraniano, onde dixo que están esmagando o inimigo. Israel comeza a sufrir de verdade o impacto da guerra. Un morto e 120 feridos, 11 deles graves, é o resultado de 2 proxectis chegados desde Irán a noite pasada e outro desde o Líbano. As cidades de Arad, a que corresponden estas imaxes, Dimona e Beersheba, viviron unha noite de destrucción e pánico que as achega o experimentado no outro bando en Teherán durante días. Cuba volve quedar ás escuras. Un segundo apagamento en menos dunha semana, o 7º no último ano e medio, deixa sen electricidade a illa. O país sofre xa cortes de ata 20 horas diarias. Unha situación que se agravou nos últimos 3 meses co bloqueo petroleiro imposto polos Estados Unidos. Hospitais e servizos básicos colapsados mentres medra o malestar social nas rúas. Uns 50.000 galegos residen a día de hoxe en Cuba. A illa vive momentos de incerteza económica, faltan alimentos, medicinas e combustibles. Hai apagóns constantes e unha alta inflación que lles complica o seu día a día. Despois de 60 anos, evidenciase que as cousas non están funcionando axeitadamente, polo tanto, algo hai que cambiar desde o punto de vista económico, desde o punto de vista social. Nunha entrevista na Radio Galega, o secretario xeral de Emigración destacou o esforzo do goberno galego por axudar os que peor o están pasando en Cuba. Cada ano estamos axudando a moitos miles de familias con vinculación galega. E as persoas que ali viven nos poden solicitar axuda. De feito, temos aberto o plazo ata o 6 de abril. Tal a situación da illa, non descartamos para nada mesmo ter que prorrogar ese plazo para que a xente nos poida pedir esas axudas. Pídelle o Goberno de España implicación e colaboración pro cambio. O Estado español ten que estar aí, pero ten que estar aí en positivo para facilitar os cambios. Galicia destina máis de 6 millóns de euros de axudas tanto pros galegos que residen no exterior como pros que queren retornar. De feito, durante este último ano aumentaron as solicitudes para volver a Galicia, sobre todo de venezolanos e cubanos.
E a que fora a xefa da ETA poderá sair este luns de prisión malia ter unha condena de máis de 500 anos. Soledad Ipaguirre Amboto está no cárcere por varios delitos: homicidio dun carteiro en Áraba, a colocación de varias bombas trampa ou mesmo ordenar o asasinato do rei Xoán Carlos. O goberno vasco da socialista María Jesús San José permítelle sair de prisión e volver para dormir. Dende a Asociación de Vítimas do Terrorismo aseguran que os terroristas gañan e as vítimas perden. Esta decisión pon na porta de saída a Chapote e a súa muller, os últimos históricos da organización que continúan no cárcere. Decretados 2 días de loito oficial no Concello de Torrevieja en memoria da menor de 3 anos asasinada supostamente a mans do seu proxenitor, quen posteriormente se quitou a vida. O alcalde expresou a súa condena mentres a Garda Civil continúa investigando este asasinato. E dor tamén en Zaragoza, onde gardaron un minuto de silencio por Silvia, a última vítima de violencia machista. O agresor esperouna no seu lugar de traballo, disparoulle varias veces e mesmo rematou cando a vítima estaba no chan. A violencia machista acabou con 14 mulleres no que levamos de ano. 10 persoas detidas e máis de 400 kilos de meixóns incautados en Guipúzcoa. E o resultado dunha operación da Garda Civil que logrou desmantelar unha rede de tráfico ilegal de meixóns europeos, unha especie protexida que se atopa ameazada e que acada un alto valor no mercado. E no tempo, a borrasca Terés mantén prácticamente todo o arquipélago canario en aviso e, aínda que foi perdendo forza, non abandonará as illas ata o martes. A borrasca Terés reduciu a súa intensidade sobre o arquipélago canario, pero a EMET mantén todas as illas agás Fuerteventura en aviso amarelo. A Axencia Estatal de Meteoroloxía prognostica este domingo acumulados de chuvia de 15 litros por metro cadrado nunha hora, en algúns casos de 40 en 12 horas. Ademais, non descarta tormentas nas illas máis occidentais. De madrugada venteou con forza, houbo refachos de máis de 110 km por hora nas montañas. Nestes momentos, os avisos por vento cínguense ás costas de Tenerife. Alí, durante a noite, producíronse cortes de luz nalgúns puntos e varias estacións meteorolóxicas situadas nos cumios rexistraron acumulados de auga superiores aos 200 litros por metro cadrado. Todos os accesos ao Teide permanecen pechados, principalmente pola presenza de neve e de placas de xeo na calzada. O 112 advertiu de que, aínda que o tempo foi mellorando e pode lucir o sol, persiste en moitos puntos do arquipélago o risco por inundacións e desprendementos tras a enchente de barrancos e a caída de pedras a causa das chuvias. Neste sentido, recomendan evitar desplazamentos innecesarios polas estradas do interior das illas occidentais e de Gran Canaria. Terés non deixará definitivamente o arquipélago canario ata o martes. Estampa que contrasta co tempo máis que agradable que temos hoxe en Galicia. Sol e calor que invita a sair pasear e a teigar as terrazas. Está previsto que Ourense rexistre hoxe o valor máis alto de España, superando os 20 graus. Con esta previsión de bo tempo, algúns chiringuitos prepáranse para abrir a próxima fin de semana. Este ano, por primeira vez, poderán funcionar durante 7 meses ata finais de outubro. Os temporais do inverno non causaron estragos de importancia neste bar da Praia das Furnas, en Porto do Son. Así e todo, hai que facerlle un lavado de cara antes de abrilo, e o seu dono apúrase porque desexa empezar a tempada o venres que ven pola tarde. Realmente o que máis nos interesa é dar servicio, é dicir, ven o turismo e o turismo hai que darlle os servicios que require, non? Quere aproveitar o tirón da Semana Santa e logo continuar co bar aberto ata finais de outubro, porque este ano, por primeira vez, os chiringuitos non van ter que pechar despois da Semana Santa se non queren. Este hostaleiro espera no futuro poder abrir todo o ano. Esa é a idea que plantexamos. Evidentemente, a administración vai ser a que tome as decisións, non? Eu espero que chegue un momento que haga a opcionalidade de poder abrir os fins de semana en temporada estival, en temporada invernal. Hai demanda, sí que hai demanda. Hai demanda porque déanse conta que aquí temos a concurrencia de moitísimas actividades náutico-deportivas, especialmente o mundo do surf, o kitesurf, o windsurf. E entonces ese tipo de actividades deportivas desenvolvense ao longo de todo o ano, non? O ano pasado acadou o 5º premio dos chiringuitos galegos en votación dos internautas, pero aínda lle custa atopar persoal, sobre todo para a cociña.
O tema do persoal, este ano, en unha parte, estou relativamente agradecido, non? Que máis ou menos teño persoal de outros anos, pero, por exemplo, no tema de cociña, estamos encontrando con dificultades para atopar xente para o posto, para cubrir os postos. A costa galega conta cuns 400 bares autorizados en 900 praias. E quen tamén recupera a súa actividade coa chegada da primavera é a Vespa Velutina, e con ela volven os desvelos nos apicultores. Se nos vindeiros meses as chuvias son escasas, os ataques ás colmeas poderían incrementarse e, polo tanto, empeorar a produción de mel. Hai 4 anos que Manuel decidiu poñer en práctica en Lalín todo o que aprendeu nun proxecto privado de recuperación do patrimonio apícola galego. Con albarizas na Serra do Candán e dos Ancares, a evolución da velutina é fundamental para o seu programa. Empeza xa a verse, xa temos en costa, xa hai compañeiros que a teñen no interior, na montaña, na serra e nos Ancares. Entón, pois, está empezando ahora xa forte en todo o territorio. Ca chegada da primavera, a velutina raíña sae da invernada e comeza a buscar alimento para despois facer os enormes niños tan habituais dende hai 10 anos. O trampeo é a principal ferramenta ca que contan os apicultores para facer fronte á ameaza da vespa asiática, que en Galicia xa está case normalizada, lamenta. Xa da casa, xa temos que considerala da casa, está en todo o territorio, desde as praias hasta os cumes máis altos de Ancares, Trevinca e Courel. Está, eu non diría estabilizada, pero cada ano vai se comportar un pouco en función dese clima e en todos os concellos temos xa velutina. Unha colmea produce entre 15 ou 20 kilos de mel nos mellores casos, que dependendo da categoría pode venderse a granel por 3,5 euros o litro, mas a erupción da velutina pode supoñer perdas dun 60% da produción e, en caso de colmeas febles, a súa destrucción. Unha preocupación moi grande para os apicultores. Se a primavera ven moito de auga e vainas a retrasar, temos a experiencia do ano pasado, e se ven unha primavera seca e de calor, pois virán antes. O ano pasado houve unha produción récord de 370 toneladas de mel galego dentro da indicación xeográfica protexida e, aínda que na costa baixou a colleita, os resultados deste exercicio dependerán en gran parte de como evoluciona a presenza desta especie invasora que é a velutina. Se non nos atendo de Santiago, tenemos que ir buscar sitio a outro lado, non? Un punto de inflexión para a parroquia. Porque en Santiago só lutamos para pagar os impuestos. O Concello de Trazo nos pode entender moito mellor, entón vai a ser un sí, seguramente. Pois hoxe é xornada electoral en Busto. Esta aldea santiaguesa decide se quedan ou marchan para Trazo. Máis de 200 veciños votan se anexionan a este outro concello porque aseguran que Santiago tenos esquecidos. Xoel Rodríguez, hai xa decisión? Pois a decisión, compañeros, xa está tomada e foi a de aprazar a votación a respecto desa anexión ao Concello de Trazo para dar un voto de confianza á alcaldesa de Santiago de Compostela e que resolva as peticións destes veciños. Tamén acordaron, ademais, outras 3 cuestións: solicitar a dimisión do concelleiro Xanduro, tamén a dimisión do responsable da empresa de transportes Tusa e a celebración dun pleno extraordinario no Concello de Santiago de Compostela no que estén presentes todos os grupos con representación no Pazo de Raxo. Esta foi a decisión tomada logo dun pleno dunha asamblea extraordinaria que comezaba a 1 da tarde, que reuniu os representantes dos pretos de 250 veciños que compoñen esta parroquia. Antes desa reunión falábamos con algúns deles que nos comentaban cales eran os motivos que os levaban a tomar esta decisión, e eran 2 principais. O primeiro, a proximidade xeográfica a Trazo, e o segundo, o principal, o abandono que denuncian por parte do Concello de Santiago de Compostela pola falta de servizos, como por exemplo o transporte urbano, tamén o saneamento ou o estado de infraestructuras como as estradas. O presidente da Asociación de Veciños desta parroquia tamén incidía en que a de hoxe é, en calquera caso, unha xornada que supón un punto de inflexión para esta parroquia que, polo momento, aínda pertence ao Concello de Santiago de Compostela. Os veciños de San Pedro de Bustos levan tempo reclamándolle ao Concello de Santiago que mellore os servizos da parroquia, especialmente en canto ao transporte urbano. É a única parroquia do Concello a que non chegou o bus. Que estamos fora do pliego do Concello de Santiago, pero despois hai uns problemas estructurais moi fuertes, xa non só co tema dos baches, senón co saneamento, cos puntos limpos, é dicir, hai cousas básicas que non están cobertas. Fartos de non obter resposta ás súas demandas, decidiron tomar unha medida drástica, escindirse do Concello compostelán e pasar a formar parte do municipio veciño de Trazo. Por proximidade e por razóns históricas e porque, ademais, por dicilo de alguna maneira, xa unha parte
do territorio desta parroquia, que está máis para aquí do río Tambre, xa forma parte do concello de Trazo. Se non nos atendo de Santiago, tenemos que ir buscar sitio a outro lado, non? Porque en Santiago só estamos para pagar os impuestos, servicio non temos. Consideramos que o concello de Trazo como concello rural nos pode aportar esa comprensión que non nos aporta o concello de Santiago. Os veciños da parroquia están reunidos en asemblea para decidir por votación se se escinden ou continúan formando parte do Concello de Santiago. En cidades como Vigo, o sector do taxi comeza a facer cambios logo da irrupción dos VTC. Ali, por exemplo, Uber opera dende hai 9 meses. Por iso, os taxistas tradicionais comezan a desenvolver aplicacións pros móviles tentando ser máis competitivos. Raquel Gandoi. Todas as asociacións do taxi desta cidade e a súa área metropolitana, o motor económico do sur de Galicia, teñen claro que a estas alturas do século XXI non poden seguir poñendo portas ao campo. Aquí en Vigo, os usuarios do taxi xa poden usar 3 aplicacións segundo o taxi que escollan, sexa dunha ou doutra agrupación. Algúns taxistas operan con FreeNow, aínda que a gran maioría está en contra desta multinacional que tamén usa Uber. Os de Bitaxi xa presentaron na Cámara de Comercio a semana pasada a aplicación Move Taxi para iOS e Android. E a agrupación Radio Taxi, que é a maioritaria, vende presentar Blir, e o xoves dará unha rolda de prensa para facer novos anuncios. Nos acabamos de estar coa presidenta de Radio Taxi, por certo, a primeira muller na historia neste cargo. Nuria Fernández, a nova presidenta de Radio Taxi, contanos este domingo que a aplicación móvil Blir estará operativa para Android e iOS probablemente a vindeira fin de semana. Os usuarios só terán que descargala, autorizar os permisos e a forma de pago. O cálculo do prezo das tarifas quedará establecido. Y si es posible ya que arranquen en la calle. Nuestra idea es que arranquen en la Reconquista, que no puede ser, pues será Semana Santa, pero el plan... En Semana Santa es fijo. Mi idea es que arranque en la Reconquista. Queríamos que estuviera este fin de semana ya en la calle. Porque cada día que pasa se dá a opción de pedir un taxi a través dunha aplicación é un día no que deixan de gañar os clientes máis novos. A presidencia de Nuria Fernández aposta polo dito renovarse ou morrer. No abandonar a los clientes de toda la vida, pero sí tratar de captar a todos estos nuevos clientes que tienen otra manera de comunicarse. No quieren hablar, es que no hay una manera de comunicación verbal hoy en día. Y nos tenemos que plegar a eso. No se puede morir, tienes que evolucionar. Es como todo, antes funcionaba de una manera también el taxi y ahora pues funciona de otra. Antes no había centrales, ahora las hay. Todo fue evolucionando y entonces pues si ahora tiene que ser por app, pues tiene que ser por app. Modernizarse para captar novo público e para competir cos VTC que por agora en Vigo e en todas as cidades e vilas de Galicia non poden ofrecer un servizo interurbano, tan só entre municipios. En outro sector, no inmobiliario, a oferta de vivendas á venda caeu un 11% no conxunto de España. En Galicia reflíctese tamén nas 4 provincias e xa se sabe, a menos oferta, prezos máis altos. Aproximadamente desde a pandemia hai menos vivendas á venda que persoas interesadas en comprar. O déficit da oferta rolda as 500.000 vivendas cada ano. Un estudo publicado polo portal inmobiliario Idealista mostra que a situación vai a máis. No último trimestre de 2025, a oferta de casas e pisos dispoñibles para comprar reduciuse nun 11% en España. Só 6 capitais grandes ou con mercados moi dinámicos como Madrid e Santa Cruz de Tenerife incrementaron o volume de vivendas para vender. En Galicia a oferta baixou nas 4 provincias e a menos oferta, prezos máis altos. Ano pasado houve zonas que hasta entre un 15 e un 30% chegaron a subir, o que é unha auténtica barbaridade solo en un ano. A tendencia este ano espérase que se modere un pouquiño, sobre todo por eso, porque hai precios que hai moita xente que non é capaz de chegar e máis ou menos as estadísticas din que este ano que chegarán o 7% de subidas. No sector non ven un cambio a curto prazo. Ainda que se empecen a facer vivienda nova ahora, entre todos os trámites burocráticos e o que é unha obra prácticamente hasta entre 3 anos non vamos a poñer vivienda no mercado. Na Asociación Galega de Inmobiliarias creen que unha medida provisional para aliviar a tensión do mercado sería que os concellos favorecesen o cambio de uso dos baixos. Hai concellos que non o facilitan nada tampouco e, sería unha medida que a corto plazo, podrías poñer vivienda no mercado ou por lo menos para alquiler. Fernando Casas espera que a falta de vivenda á venda anime os promotores a construir, pero recorda que é preciso que os bancos axuden a financiar.
Estamos ás portas da Semana Santa e xa son moitos os galegos que deciden viaxar nestes días libres. As Illas Canarias ou as capitais europeas son algúns dos destinos máis demandados nunha campaña marcada pola suba de prezos derivada do conflito en Irán. Din nas axencias de viaxes que os galegos viaxamos cada vez máis durante todo o ano e non só en datas específicas como a Semana Santa. Con todo, hai quen segue aproveitando estes días libres para facer unha escapada con destinos como as Illas Canarias ou as capitais europeas entre os máis demandados. Despois a xente que reservou con máis antelación, pois aí xa son cidades europeas generalmente, Londres, Berlín, París, viaxes un pouco máis longos. A Suiza. Por que? Porque teño ali uns amigos. Igual vou a París eses días ou a semana seguinte, ainda estou vendo os voos para ir neses días. Os máis previsores xa teñen todo reservado dende hai días, pero tamén hai quen agarda a última hora para deseñar a súa viaxe en función da previsión meteorolóxica. Os de última hora tiran máis hacia coller o coche e viaxar pois a Andalucía, Portugal, Asturias. Na campaña da Semana Santa doitan subir os prezos de aloxamentos e billetes, unha suba que este ano é máis notoria polas consecuencias do conflito armado en Oriente Medio. Os combustibles, as compañías aéreas enseguida o repercutiron e destinos como Canarias, que tira moitísimo para o cliente galego, pois xa se está notando unha subida de precios bastante importante. A guerra está a afectar os destinos próximos ao conflito cunha caída nas reservas, pero tamén a voos que habitualmente operaban con enlaces na zona, especialmente as conexións con Asia. As casas de turismo rural encaran con optimismo a Semana Santa. Despois dun inverno complicado, din que a ocupación vai a bo ritmo e agardan que a previsión de bo tempo impulse as reservas de última hora. Desde a Federación Galega de Turismo Rural din que as previsións de ocupación para a Semana Santa son boas. Un exemplo é o desta casa situada en Cornide, no concello de Teo, moi próxima ao camiño portugués. Teñen 32 prazas e un 80% xa están reservadas. A previsión de bo tempo axuda ao optimismo. Moi optimistas por dúas cousas. Primeira, o tempo. A previsión do tempo despois de moitos anos de chuvia en Semana Santa aparenta que vai ben e ter esta previsión de bo tempo anima as reservas e anima a xente que veña a vir. Nós, tanto neste caso aquí na Casa Grande de Cornide como nas Villas do Noroeste, pois temos un altísimo nivel de ocupación xa reservadas desde fai un mes e medio. Desde o sector do turismo rural din que na Semana Santa reciben sobre todo turistas do norte de España, de Madrid, de Cataluña e de Portugal. Unha gran porcentaxe das reservas son de peregrinos que aproveitan estas datas para facer o camiño. Movemos son grupos moi grandes de xente, por exemplo, de Madrid, que de repente entran 30 persoas a estar na casa, ou, por exemplo, de Portugal, hai moita xente, como estamos no camiño portugués, moito americano tamén, moito inglés, que fan o camiño, este camiño portugués que está moi de moda. Na Semana Santa son habituais as reservas de última hora condicionadas pola previsión meteorolóxica. O primeiro avance da Axencia Estatal de Meteoroloxía apunta a que será unha Semana Santa sen choiva. Recuperar a autoestima, fomentar a cohesión nun grupo ou o liderado é posible facelo traballando con cabalos. En Monforte hai unha veterinaria experta en facer intervencións asistidas con este tipo de animais. Candy aténdenos con a Luna, un dos seus cabalos cos que fai intervencións asistidas. Son animales hipersensibles que son capaces de percibir cómo nos encontramos más allá de lo que contamos de cómo nos encontramos. Pues perciben nuestra frecuencia cardíaca, la frecuencia respiratoria, nuestro lenguaje corporal, lo que emitimos a nivel corporal, como algunas sustancias, hormonas, eso también lo perciben. Entonces, si tienes miedo, van a percibir que tienes miedo, si tienes tristeza, van a percibir que hay algo ahí que está bloqueado. Son capacidades que teñen os cabalos e que Candy sabe interpretar. Fai sesións individuais ou de grupo, segundo o que se quera traballar. O beneficio maior é poder expresar as súas emocións e sentilas sen tapalas, sen conectar con un lugar de calma, de pausa. Entre outras cuestións, pódese traballar o liderado. Es un liderazgo más de conseguir la colaboración voluntaria de un caballo como uno de ellos. Pues no es por la fuerza, nunca. Es por convicción, por seguridad, por mantener una confianza en ti mismo. Y cuando muestras todo eso, ellos te siguen. Es muy bonito. Con cabalos que pastan ceibos, esta veterinaria leva 9 anos como experta en terapias asistidas, un campo no que foi pioneira en Galicia.
En Friol, hoxe é deses días nos que un vai con fame e sae co bandullo cheo, contento. A Feira do Queixo e Pan de Usá está a encher a vila de sabor. E moi bo sabor. Moi bo, por suposto, e tamén de xente con ganas de probalo todo. De feito, Alejandro Álvarez, esperamos que tiveras tempo de catar algo. Sí, pois algo podemos probar, pero como podedes comprobar tras de min, éxito rotundo porque non queda un queixo aquí dentro desta carpa. Edición número 32, na que participaron alrededor de 25 queixerías e tamén 5 panaderías desta zona. O certo é que durante toda esta mañá esta carpa foi un auténtico fervedoiro de xente chegada dende diferentes puntos de Galicia co obxectivo de mercar e tamén de gustar eses dous produtos, o pan de Usá e tamén o queixo de Friol, do que agardaban vender alrededor de 10.000 unidades. A localidade luguesa de Friol celebra unha nova edición da súa cita gastronómica, a Festa do Queixo e do Pan de Usá. O queixo elaborado polos mellores materias primas que temos no noso municipio e o pan elaborado con moito esmero, con moito cariño polas panaderías. E aparte vamos a topar diferentes stands que temos espallados por todas as rúas e as prazas, onde poden atopar desde textil, artesanía, produtos agroalimentarios do territorio. Medio cento de queixerías e 5 panaderías acuden este ano ao recinto feiral para vender os seus produtos, queixo de vaca e pan elaborado ao xeito tradicional. Vendemos aí uns poucos, agora parece que parou un pouco isto, agora a ver. E a ver, o que compra parecelle caro, e o que os facemos, danos moito traballo, pasamos moitas horas e parecelle barato. Comprei un queixo, como ano pasado levei dos, saliron moi bons, e volvín á mesma estándar. Sí, e volvín a comprar. E ao mellor ahora vou mirar se encontro outros máis duretos ou por aí, pois entonces a ver se compro algo máis. Eu teño un amigo ali en Santiago que é daqui de Friol e me ten el dado un queixo, é un queixo estupendo, bárbaro, é o pan de Usá, xa non che digo nada. Diferentes agrupacións musicais animan a xornada festiva que rematará pola noite cunha verbena. Normal que non quedase nada. E de Friol saltamos a Ourense, porque ali estáse celebrando hoxe a festa do San Lázaro coa tradicional queima das madamitas. Bea Pérez. Sí, trátase de figuras humanas articuladas, feitas en papel e recheas de pólvora que acaban estourando. A orixe desta tradición non se coñece, pero a primeira referencia remontanse ao século XIII, cando a queima das figuras na honra ao santo ligábase á purificación e á protección frente ás epidemias. Tamén se relaciona coa benvida a primavera. O certo é que este espectáculo pirotécnico reúne cada ano a centos de persoas aquí no centro de Ourense. A festa do San Lázaro en Ourense é sinónimo de roscas. Eu levo 40 anos vendendo rosquilla, máis ou menos, os anos que teño, 41, vendendo rosquillas en San Lázaro levaremos uns 30 e pico de anos. Típico do San Lázaro, claro, fora do San Lázaro, digamos onde come aquí en Ourense as rosquillas. Tamén de Alborada e cabezudos polo centro da cidade. Pero, sobre todo, o San Lázaro identifícase co estrondo das madamitas ou esbourar. É diferente, non é a típica estrala de fuego habitual de outras festas. Bueno, para nós son as nosas fallas orensanas. Figuras de papel coa cabeza rechea de pólvora que xiran e xiran cada vez a máis velocidade ata que acaban feitas anacos. Un zapateiro, o do tambor, un músico. Esos son como bailarís. E cada ano intentamos cambiar un pouco. Traemos ciclistas, traemos toreiros, tradicional, a verdad, moi artesanal. Xa ten moitos anos, pero a xente sigue gustando, entón. Unha tradición de orixe incerta que moitos relacionan coa queima de todo o malo e inicio dun novo ciclo marcado pola luz e o renacer da primavera. Empezaban os alaos, a gente iba al río en aquellos tiempos. Pai traíame que había por aí cabezudos e había cousas, e agora traigo eu o meu pequeno para que o vexa. É o acto central dunha festa que, como di a sabedoría popular, Susana Badana, Rebeca Susana, Lázaro Ramos, en Pascos estamos. Anuncia a chegada da Semana Santa. A Raíña Sofía entrega os premios Sofía Excelencia en Miami, un dos recoñecementos máis distinguidos que vinculan o mundo hispanofalante aos Estados Unidos. De novo, confiou nun dos diseñadores españois máis consolidados, Alejandro de Miguel, para vestir nesta ocasión. Os premios recoñecen traxectorias, así como aportacións relevantes en distintos ámbitos como a cultura, a educación, a ciencia ou a acción social.
Nos rematamos aquí, xa saben, máis información en G24 e g24play.gal. Quedan agora cos deportes e un novo título. Parabéns pro Liceo, Óscar. Sí, señor, porque o conxunto coruñés gañou nada máis e nada menos que a súa 11ª Copa do Rei. O Liceo venceu con claridade na final o Calafell por 4-1. Nuns minutos estamos con este novo éxito para o deporte galego e tamén, por suposto, con toda a actualidade futbolística, coa previa do Celta e o triunfo do Deportivo. Enseguida estamos con todo.